Ola, eu chámome Andrea Núñez Briones, fun convidada para falar na mesa de noticias da poesía última. A miña intervención consistirá simplemente en expor a situación da poesía vista dende os meus ollos, dende a miña experiencia. Tamén intentar ollar cara a que escritas podemos partillar, compartir, si somos ou non unha xeración, cousa que eu penso que non. En principio non, ou non depende de min facer ese tipo de clasificación, sino máis ben pois que se precisa dunha distancia hermenéutica que faga este tipo de clasificacións. De pertencermos a unha xeración, penso que non sería a estipulada pola data de nacemento. Non concordo con agrupacións ou encorsetamentos acerca da idade, e si máis ben con escrituras que compartan mesmos propósitos ou ideais ou estilos, e nada máis, vémonos pronto.